Hoy manifestación en defensa da fala galega. Pois aí está. O galego no corazón, si señor. Eu falo galego se me falan, se non, non. Pois, os nenos. Os nenos son os que defenden a lingua, claro. A eles toca o futuro. Pois bueno, moita xente. A moita xente non lle gusta o galego, non lle gusta falar. Pois a mí ten unhas verbas moi lindas, esborda, bolboreta. E a mí góstame. Non, hai moita mocidade. Xa rematou, pero a xente moi divertida, si señor, ten que ser. Xa rematou a cousa.